Señora Prado, vostede citaba que iba a épocas revolucionarias, eu tamén vou a ir a épocas revolucionarias, pero vou a citar a Robespierre. Dicía Robespierre que o segredo da liberdade radica en educar as persoas, mentras que o segredo da tiranía está en mantelos ignorantes. Eu sei perfectamente que o Partido Popular pretende facer da ignorancia das persoas ou mesmo desa linguaxe, non? Perversa que ás veces empregan diante da opinión pública, pretenden facer ignorantes as persoas de ben. Pero estou certa de que non o van a conseguir. Efectivamente, non repito o que dixo a señora Paz. Se alguén está vulnerando o espírito das leis dos que falaba Montesquieu, ese está a ser o goberno do Partido Popular. Non podo compartir, señora Prado, en absoluto, esa configuración ou esa concepción que vostede ten da colaboración público-privada e poñer o exemplo do turno de oficio da xustiza gratuita. Estou segura que o vicepresidente da Xunta non comparte iso porque non é absolutamente, en absoluto, correcto, señora Prado. É un erro manifesto o que vostede está dicindo. É certo que esta norma pasou todos os informes que tiña que pasar hagas un, e nos volvemos a repetirlo, hagas o informe que debería ser expedido, e nos o pedimos, do Consello, do CES, do Consello Económico e Social, e mesmo pedimos, como sabe vostede, porque a Administración Pública traballa con unha porcentaxe elevadísima do PIB, en torno ao 20%. Por tanto, toda vez que isto é así, debería de ser incorporado ese informe que, insisto, dende logo non consta na propia causa. En segundo lugar, señora Prado, eu creo que o importante desta norma está no título 4, insisto. Agradezolle que vostede diga, fale dunha parte da financiación das axencias coas que van a facer negocio as grandes multinacionais. Vou a leer exactamente o que di a memoria. E vou a poñer dous exemplos, onde hai papéis, as barbas se callan, decimos no dereito. Pois así é, respecto destas axencias, da axencia de docencia, formación e tamén, o mesmo di, respecto da axencia de tecidos e de sangue, di a memoria. No que respecta ao réxime de persoal, a axencia permite unha maior flexibilidade ao permitir a integración do persoal funcionario, laboral e estatutario. E sigue dicindo, no que respecta aos recursos económicos que financiarán a axencia, cómpre destacar os ingresos que percibirán de persoas físicas ou xurídicas como consecuencia do patrocinio de actividades ou instalación e os ingresos propios como contraprestacións polas actividades que realicen para outras entidades públicas e demais. É certo que despois di que tamén, e llevo a ler, se me permite, porque o di con carácter subsidiario, señora Prado, e este o matiz, e llevo a ler o segundo texto, despois efectivamente di que tamén poderá financiarse con transferencias correntes e de capital. Ben, pero voulle poñer o exemplo contrario. Por que, sin embargo, no que atinxe ao ente que ten que ver como o Instituto Galego de Estatística e co CISTEC, aí cambia a redacción, señora Parado. E vostedes aquí o que din é, en relación aos recursos económicos, o organismo, e aquí fíxese como cambia radicalmente, financiaránse principalmente polas transferencias consignadas nos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia. Efectivamente, señora Prado, nunha parte se quere facer negocio e na outra parte, que non ten nada suculento, efectivamente, os que van a ser financiados van a ser con os recursos dos galegos e das galegas. Eu sí que quería discutirle, señora Prado, respecto de algunha cuestión que falamos xa na ponencia. Eu creo que hai un artigo que ten unha deficiente técnica xurídica, do que xa discutimos, que é o precepto 19, porque como vostedes sabe, igual que eu, non vou a volver a citarlo, ainda que sí, non é un obxectivo da Administración Pública a estabilidade orzamentaria. Como sabe vostede, poderíamos citar a García de Enterría ou a quen vostede quixera, e remato, presidente, o obxectivo da Administración Pública é a prestación de servicios públicos
públicos e, por suposto, proveer de bens e de servicios á cidadanía. Pero, en absoluto, pode ser entendido como objetivo da administración pública, efectivamente, o artigo pretendido na reforma expresa da Constitución do artigo 135. Por tanto, desde logo, mantemos pois as nosas enmendas e, por suposto, sí que quería, creo que teño que facelo neste intre, formular a consideración respecto de alguna das enmendas dos resto dos grupos, como fixemos na comisión. Teríamos que asternos nas enmendas a dúas do BNG e do PSDG, nas 7, 24, 34, 38, 41, 52 e 53 do PSDG-PSOE. Votaríamos en contra da 32 e 26 do PSDG-PSOE e nos asteríamos na 2, na 10 e na 17 do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señoría. Grupo Parlamentario